Pois os meus inicios foron aos 3, 4 anos, escoitando moita música, tiña moi bo oído musical, collía unha gaitiña que me fixeron a medida, que moi pequeniña. Era un dos meus xogos favoritos, escoitar música e interpretala na gaita. O primeiro disco era máis tradicional, en canto ao acompañamento que tiña a gaita, os arranxos tamén. E a partir do segundo, terceiro, sobre todo o cuarto disco, pois o acompañamento que ten a gaita é máis moderno, non? No primeiro disco cantaba un pouquiño, que lle facía aí unha segunda voz a miña amiga e gran voz Sonia Lebedinsky. A partir do segundo xa me fun atrevendo máis, pero si é certo que no terceiro e cuarto, digamos que foi onde din ese paso. E dino porque dende pequena tamén me gustaba moito cantar. Viva Coruña, viva Lugo, viva Ourense, Pontevedra, viva nosa nai Galicia, viva gaitiña galega. Eu penso que a música é universal, é a linguaxe universal. E fago en galego porque non entendo a música galega se non é cantada en galego. A primeira vez que vin a un estranxeiro chorar, alucinei, porque, bueno, un galego, pois, bueno, pódelo entender un pouco máis, pero un de fora que non ten nada que ver con Galicia, que escoite unha gaita e que se poña a chorar do que o son do noso instrumento lle chega a emocionar e a chegar tan dentro. Eu trato de facelo o mellor que poido, con todo o meu orgullo de ser galega e, non sei, é a nosa identidade. Eu penso que non todos os povos poden dicir o mismo, non teñen unha cultura propia e nós témola, e eu penso que é sagrado que a manteñamos viva e cuidala e mimala como vos galegos que somos. Ben falaro. Aparece no ceo pola noite. Ua, ua. Os rapaces que se portan ben son moi... Vos. Pois como sabes? Ainda onde falábamos de que é interesante ser diferentes porque nos dá a ocasión de decir ou facer algo novo. Podíamoslo formular ao revés. Se Susana Seivane, en vez de ser gaiteira, fose flautista, tocando como toca, hoxe igual era solista dunha orquestra sinfónica. Pero cando hoxe ela sobe coa súa gaita a un escenario no estranxeiro, sabe que ten detrás non só o seu traballo e unha familia, ten detrás unha cultura, un pobo, unha terra, unha lingua. Cando Susana ou calquera outro dos músicos que reelaboran a nosa música tradicional soben a un escenario no estranxeiro, son embaixadores de todos nós. Realmente é Galicia quen sobe ao escenario. E iso fainos únicos, orixinais, interesantes. Por iso Susana di que ela non só se sente orgullosa da lingua galega, séntese agradecida, porque a lingua é o que nos construe. Abur.